queremos lembralos. Teresa Fernández, 70 anos. Gisela, 69. Sandra, 39. Igel, 39. Susana Carrasquer, Perujo, 38 anos. Hanane, 43. Tamara Simón Barrut, 23. Davinia, 30 anos. Francisca Herrera, 47. Isabel Fuentes Fernández, 65. Gemma Ruiz, 48. Encarna de la Cruz Vázquez, 41. María del Águila, 50 anos. María Ángeles Quintana Riestra, 40 anos. RN, 36. Beatriz Rodríguez Mariño, 30. Felicidade Rosa Plácido, 68. Anca Ali, 22. Laura González, 27 anos. Rosario Escobar, 60. Dolores Moya González, 41 anos. GVR, 30 anos. Marina, 40 tinos. Marina Akarinska, 26. Olga, 44. Otilia Márquez, 68. Antonia Cortés Lombardo, 43. Davinia Méndez Pereira da Silva, 46. Fuensanta López García, 42. Almudena Matarrán, 39. Maimona Diarra, 23. Silvina de Oliveira, 33. Carmen María Ocampos, 33 anos. Iris Francés Luis, 36 anos. Concepción Reguera Peón, 38 anos. María José Rodríguez, 71. Constantina, 34 anos. Antonia Bujalante González, 28 anos. Elvira, 42. María Isabel Márquez Uría, 68. María del Carmen Almanza Donaire, 45. Eva María Pereira, 42 anos. Natividad Fernández, 64 anos. Magdalena, 65. Marisa, 46. María del Carmen, 48. Nome descoñecido, 68. Nome descoñecido, 59 anos. Nome descoñecido, 81 anos. María Carmen Gómez, 48. Noelia, 42. Nome descoñecido, 70. Ana María, 45. Nome descoñecido, 66. Nome descoñecido, 60. Nome descoñecido, 36. Nome descoñecido, 73. Nome descoñecido, 55 anos. Anadelia Arceo, 76. Mercedes, 86. Inma Fendón, 57. Cristina, 14. Amaya Ubel, 4. Cándida Ubel, 9. Nome descoñecido, 7. Nome descoñecido, 41. A continuación vamos a leer el manifiesto. Que se remonta ao inicio da sociedade patriarcal. Durante séculos, as mulleres foron asasinadas baixo o silencio e a complicidade do seu entorno social, as leis, as religións e a cultura imperante. Asasinatos amparados por códigos de honra ou justificados pola paixón. Mutilacións xenitais perpetradas xeración tras xeración. Violacións agochadas baixo a obriga do débito conxugal. Acosos ou chantaxes sexuais que se calan para poder traballar. Malleiras sufridas no silencio das 4 paredes do fogar e vividas con culpabilidade. Violencia considerada como un asunto privado e que grazas ao esforzo, a denuncia e a constancia dos movimentos de mulleres e do feminismo deixou de ser invisible para a sociedade e para as institucións. Hai 25 anos, no ano 1990, a ONU declarou por primeira vez que a violencia contra as mulleres era o crime máis encuberto do mundo.
Non obstante, na nosa sociedade, aínda perdura a idea de que a violencia exercida contra as mulleres, sobre todo se quen a exerce é a súa parella, é un asunto privado. Con cada caso de asasinato, con cada caso de violencia machista, é necesario recordar que o privado é político, que a violencia contra as mulleres está directamente relacionada co poder e a xerarquía, coas relacións asimétricas de poder entre homes e mulleres. Se o terrorismo busca sementar o medo na poboación para lograr o acceso ao poder político, a fantasma da violación serve para aterrorizar as mulleres e limitar o seu acceso ao espazo público. Se a tortura se basea na destrucción da identidade da persoa, destrozando a súa integridade física e moral e negándolle o control sobre o seu propio corpo, os malos tratos tamén acaban coa autoestima das mulleres agredidas, que son secuestradas en ocasións na súa propia casa sen permitirlles decidir sobre as súas propias necesidades. O que está en xogo é o poder, o que se perpetúa é a desigualdade. E hai moitos interesados en que as mulleres sigamos vivindo na discriminación, na opresión e na violencia, como se fora algo persoal, do ámbito privado, onde o agresor e a vítima son os únicos responsables. Estamos vivindo día a día un feminicidio contra o empoderamento feminino. Homes que asesinan as mulleres motivados polo odio, desprezo, prazer ou por un sentimento de propiedade. Homes que a través da violencia tentan impedir a liberdade das mulleres. Feminicidio que a sociedade contempla narcotizada, acostumada aos titulares informativos da aparición doutra muller morta a mans da súa parella ou exparella. Fronte a este feminicidio non chegan os minutos de silencio, non chegan as medidas penais que precisan de compromisos e recursos. Non chegan os orzamentos que se destinan á protección e a recuperación das vítimas, pero, sobre todo, non chegan as actuacións e recursos para erradicar a cultura machista na que vivimos. A ONU, na Conferencia de Beijing de 1995, recoñeceu que a violencia contra as mulleres é un obstáculo para lograr os obxectivos de igualdade, desenvolvemento de paz e menoscaba o goce dos dereitos humanos e as liberdades fundamentais. Os Estados, ademais da obriga de adoptar as disposicións legais que garantan os dereitos e liberdades das mulleres, neste caso o dereito a unha vida libre de violencia, teñen a obriga de adoptar outro tipo de medidas apropiadas para eliminala. Xa é hora tamén de que a sociedade que está a prol da igualdade se comprometa dun xeito máis activo e contundente contra o feminicidio. Desde as escolas aos medios de comunicación, desde os parlamentos ás rúas, desde as organizacións políticas, veciñais e sindicais ata os xulgados. Hoxe, 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia Machista, queremos que toda a sociedade entenda que é a nosa vida a que está en perigo, que non lle pertencemos a ninguén e que non imos ficar caladas. Hoxe, 25 de novembro, queremos denunciar o noso máis profundo rexeitamento da violencia contra as mulleres. Queremos apoiar as máis vulnerables. Queremos alentar a resistencia e a rebeldía para construir un mundo novo. Unha vida libre de violencias para nós e as futuras xeracións de mulleres. Hoxe, 25 de novembro, berramos ben alto polo fin do feminicidio. Parar o feminicidio forma parte da responsabilidade de todas e de todos. Por iso, hoxe, 25 de novembro, queremos lembrar e renovar o compromiso de todas e de todos para traballar todos os días de todos os anos na construción das ferramentas imprescindibles para acabar con el. Ferramentas como estas: sororidade, feminismo, legislación, prevención, igualdade, coeducación, coidados, corresponsabilidade, empoderamento, respecto, educación afectivo-sexual, rebeldía, liberdade, capacidade para decidir, recursos, sensibilización, dignidade, autoestima,
Autodefensa. Paremos o feminicidio. Mulleres en marcha ata que todas sexamos libres. Sí, moitas grazas pola vosa asistencia e polo vosso compromiso na loita contra a violencia machista. O machismo!